Serafín. Indultos ya. Carlos Serafín. Indultos ya. Carlos Serafín. Indultos ya. Carlos Serafín. Indultos ya. Carlos, voltamos aquí un xoves máis para que este goberno non se esqueza de que estamos á espera do vosso indulto. Un indulto parece ser por un crimen, o crimen de participar nun piquete informativo, nunha folga para activar unha negociación colectiva. Sí, compañeros y compañeiras, negociación colectiva, un dereito fundamental básico, integrante da liberdade sindical e que se atopa mundialmente garantizado no Convenio 98 e 154 da OIT e no artigo 3.1 do Estatuto dos Traballadores. Nesa situación estaban estes dous compañeiros, estaban reivindicando a negociación do seu convenio, do mesmo xeito que tanto daquela como hoxe o facemos nós en cada un dos convenios que nos toca, porque a negociación colectiva é clave para a clase obreira, é un dereito que non imos deixar que nos quiten, e por iso vos damos as gracias a vos e os máis de 300 traballadores e traballadoras e sindicalistas encausados por exercicio do dereito de folga. E unha vez máis, vos damos as gracias por ter a inquietude, a sensibilidade, a forza e a valentía para loitar pola defensa da clase traballadora. Se botamos a vista atrás, vemos que dende aquel 28 de abril xa case pasaron 9 anos. E dende aquel convenio se asasinaron 2 máis. E a pregunta que nos surde é: onde está o indulto? Que é o que está a pasar? Porque estes compañeiros contan con noso respaldo sindical e social. Presentáronse miles de sinaturas pedindo indulto ao goberno e incluso lles chegou esta petición dende o Concello de Vigo, dende a Diputación de Pontevedra e dende o Parlamento de Galicia. Pero que é o que está a pasar? Onde está o indulto? Porque loitar por mellorar o ben da colectividade non pode frustrar o proxecto de vida de 2 familias. Que é o que está a pasar? Onde está o indulto? Porque parece, según os acontecementos dos derradeiros días, que hai 2 varas de medir na justicia. Hai quen delinque, quen rouba do diñeiro de todos e de todas e é absolto. E hai os que non delinquen, e repito, os que só exercen un dereito da Constitución que debe ser especialmente protegido polos poderes públicos. En vez de iso, son condeados e están a merced dun indulto que non dá chegado. E hoxe pola mañán, ademais, escoitamos como fiscais anticorrupción deste país denuncian a persecución que están sometidos, incluso con roubos nas súas casas, e son ameazados e amedrentados. Pero en que país vivimos? Que está a pasar? Terá razón Iñaki Gabilondo cando di que a justicia española non é cega, simplemente torta. Mira moi ben co ollo dereito. Amigos e amigas, para acabar, decir unha vez máis, estamos ante unha burda montaxe onde o único que se pretende é desprestixiar a protesta sindical e amedrentar a clase obreira. Decimos máis, estamos ante o maior intento de criminalización do dereito de folga e o ataque máis duro contra a liberdade sindical dende a que estamos na democracia. Pero iso non nos vai amedrentar. E do mesmo xeito que vos, Carlos e Serafín, fixéchedes o que vos tocaba, nós, os sindicatos de clase, a clase obreira galega, faremos o que nos toca e sabemos que ata que vos concedan o indulto cada segundo xoves de cada mes estaremos aquí berrando con vos. Carlos Serafín, indultos. Carlos Serafín. Indultos ya. Carlos Serafín. Indultos ya. Carlos
Serafín. Indultosa. Carlos Serafín. Indultosa. Carlos Serafín. Indultosa. Carlos Serafín. Indultosa. Carlos Serafín.